traballan para cuidarte e darche a forza que precisas. Extraen o mellor do mar, do campo e dos viñedos, con coraxe cada día. Abren as súas portas para que leves a casa produtos frescos, da túa confianza, xuntos contigo. Poñen nas túas mans saborosos peixes e mariscos, carnes de calidade, viños da denominación de orixe Rías Baixas, produtos da horta, queixos, mel, todo o que precisas na túa despensa, no teu fogar, para degustar en calquera momento do día, co selo inconfundible dunha terra única, onde a gastronomía e a paisaxe van da man. Compensa o seu esforzo, merca os mellores produtos e enche a túa cesta coa provincia de Pontevedra.